O 10,7% da fenda salarial débese á temporalidade e a parcialidade. Lonxe de diminuir coa última reforma laboral, vense incrementadas. A temporalidade agora, baixo a forma de contratación fixa descontinua, e a parcialidade tamén, temos que engadir a desvalorización que en xeral existe sobre os traballos feminizados, nomeadamente os traballos de coidados. Desde o ano 2010, o 50% do traballo feminino que se creou foi en sanidade e servicios sociais. A presencia das mulleres no mercado de traballo sigue sendo precaria, sigue sendo maioritariamente parcial e temporal, e sobre todo que se siguen aumentando as fendas con respecto aos homes. O 60% dos contratos fixos discontinuos están suscritos por mulleres. Estas fendas aumentaron en todos e cada un dos tipos de contratos. Das mulleres afiliadas ao réxime xeral, un 70% teñen contratos indefinidos. Os homes o 82%. Hai unha fenda de 12 puntos. No ano 2021, antes da reforma, a fenda era de 9,7 puntos. Si temos en conta os de xornada completa, tan só o 45,6% das mulleres teñen este tipo de contrato frente ao 71% dos homes. É dicir, aquí hai 24,5 puntos de diferencia, cando no ano 2021 eran 21,3 puntos de diferencia. As xornadas parciais, pois nada, son o 20% das mulleres e o 8% dos homes. Tamén neste caso aumentou a fenda de 10 puntos a 12 puntos. Estes datos teñen un reflexo nas diferencias salariales e teñen un reflexo na fenda, que se sitúa no 18,4% no último ano. O 40,5% das mulleres tiveron ingresos inferiores, e estou falando de ingresos brutos, ao salario mínimo interprofesional, e ademais aumentou esta proporción con respecto ao ano anterior, que era o 40,2%. No caso dos homes están no 27,9%, e o que é máis preocupante para a converxencia é que no ano anterior eran o 29%. Empregos precarios, empregos mal pagados, que fai que haxa máis de 100.000 mulleres cos ingresos no ano 2000, no último ano, non chegaron aos 3.000 euros brutos anuais. Hai unha desigualdade con respecto aos homens moi importante, pero hai unha desigualdade tamén entre as propias mulleres. Segundo a EPA, o 76% do total da xornada parcial son mulleres. Isto ao longo da vida laboral penalízanos máis nas pensións. A fenda das pensións se sitúe no 33%. Contribuiría moitísimo que o salario mínimo interprofesional sexa o que está recomendado pola Carta Social Europea. Isto é, o 60% do salario medio, de 1.320 euros mensuais. É fundamental, por tanto, ampliar os permisos retribuídos, facilitar as adaptacións de xornada e dispor duns servizos públicos que cubran as demandas reais e sirvan de apoio ás mulleres traballadoras con persoas idosas, crianzas ou dependentes a cargo. Recordamos que o Goberno español desoíu as directrices europeas tamén neste caso canto á remuneración do chamado permiso parental de 8 semanas. Por outra parte, os permisos por nacemento, adopción, acollemento e lactación, temos que recordar tamén que son insuficientes, están por debaixo da recomendación da Organización Mundial da Saúde. E tamén outro agravio que hai que denunciar, que as familias monoparentais, que hai que recordar que na inmensísima maioría son de mulleres, non teñen o mesmo tempo de permiso por nacemento, acollemento, lactación. A todo o anterior temos que engadir un maior empobrecemento das traballadoras nos últimos tempos como consecuencia do incremento desorbitado de produtos básicos, ficando os nosos salarios cunha perda enorme de poder adquisitivo ao non se revalorizaren anualmente conforme o IPC. Outra demanda das traballadoras galegas é o dereito a desempeñar o noso traballo sen sermos acosadas e violentadas. Exiximos que se elaboren e cumpran os plans contra o acoso nas empresas e que a inspección estexa vixiante e castigue de forma exemplarizante a violencia contra as mulleres no traballo.